estamos nesta xornada en solidaridade cos traballadores e traballadoras que levan 115 días de folga, nunha demostración do noso apoio, da nosa solidaridade e un chamamento a continuar na loita, a seguir resistindo para conseguir o obxectivo desta folga, que é unhas condicións de traballo dignas, que se aplique o convenio de sector e que se dé unha solución a unha situación na que nós temos que denunciar a complicidade tanto da Administración galega como da Administración do Estado, que fan omisión da súa responsabilidade, que deixan sin actuar ante unha situación crítica como a que estamos a vivir. Unha Xunta de Galiza que non fai valer as cláusulas da concesión ante o incumplimento flagrante que fai a empresa ao querer seguir aplicando un convenio de empresa por baixo do convenio de sector e que é ilegal. Estamos en 115 días de folga reivindicando precisamente que se garanta a aplicación deste artigo do Estatuto dos Traballadores e as actuacións que se teñen reclamado ante a Autoridade Laboral siguen sin resposta. E denunciamos ao mesmo tempo o carácter abusivo dos servizos mínimos e do papel da Administración galega que pretende reventar esta folga. Desde a Xunta se apunta que isto é un conflito entre traballadores e empresa, que les non pintan nada aquí, non? Vai decir, minten. Alsa é un contratista, o propietario da Administración, e polo tanto o contratista ten que estar a cos pegos de mando. É unha batalla que se aganan os compañeiros de Maitur, aganamos todas e todos nós dende Ferrolterra. Moitas gracias por acompañar os compañeiros de Maitur e a todos nós. Gracias a todos.